O sindicato da CIGA levou ao Hospital do Salnés as mobilizacións polo despido de Teresa López, a camareira do centro destituída, segundo a empresa, por baixo rendemento. Un motivo que tanto o sindicato como as traballadoras das diferentes áreas do Hospital do Salnés consideran inxusto. Por iso, máis de 50 persoas manifestáronse ás portas do hospital exixindo que readmitan a Teresa. Que la empresa rectifique lo que ha hecho, que no me parece justo, que rectifique en lo que ha hecho, que el despido no es justo. Dende o sindicato estudan as diferentes maneiras de denunciar a empresa e exixirlle a reincorporación de Teresa. É un tema que temos que valoralo con Tere hoxe a tarde, asesoría xurídica. Se nos presentan xurídicamente dúas posibilidades, non? Ou ben a ir a unha improcedencia do despido, ou ben solicitar a rebaixa da sanción, porque que a sanción é totalmente injusta e a parte que non ten sentido ningún. Non? Segundo explican a afectada e o sindicato, as condicións laborais ás que estaba sometida Teresa eran abusivas, unhas situacións que continúan afectando ao resto de traballadores da cafetería do centro e que provoca retrasos na atención dos pacientes ingresados no hospital. E que lle bota as culpas a Tere dese retraso, cando por activa e por pasiva, e hai documentación donde nós e a Xunta de Personal se puxo en conocimiento de que hai unha serie de carencias no personal, que hai unha necesidade de cumplir con o tema dos ratios e de cumplir con todas as labores que significan a atención nas habitacións, e a empresa non o reconoce, o único que reconoce é que hai unha falta de productividade, e como hai unha falta de productividade, pois despido e, bueno, e aí se queda a cuestión. A manifestación asistiron traballadoras das diferentes áreas do Hospital do Salnés, tanto doutoras, enfermeiras e celadores, como persoal administrativo e de limpeza. A afectada agradeceu as mostras de apoio que, segundo matiza, demostran que a súa versión é certa. La verdad que no tengo palabras de agradecimiento para la gente que me apoya en mi causa y que ven que es un despido injusto, y la verdad que no tengo palabras de agradecimiento. Me siento afortunada porque haya gente que crea en mi palabra. Dende o sindicato enviaron un escrito á empresa e aos Sergas denunciando o despido da traballadora e a situación dos empregados da cafetería, unhas reclamacións que non obtiveron resposta. Por iso, a CIGA continuará realizando máis manifestacións pola readmisión de Teresa e a mellora das condicións laborais do servizo de cociña do hospital.